Bo Nadal a todos, moitos me coñecedes por tocar a gaita, outros me coñecedes polas andainas, outros de vistes que non me coñecedes, chamame José, son veciño de Marín, teño 47 anos, unha persoa, que practicaba deporte todas as semanas, forte, con algo de sobrepeso, pero que se consideraba unha persona sana e que se chegaba o coronavirus, pois me tumbaría, como moito me levaría ao hospital unha temporadiña e me voltaría a casa. Na última semana de outubro, contaxiome do coronavirus. Ese mismo sábado tarde a noite empezo a notar os síntomas, xa me aíslo porque gripazo e demais, estando vacunado da gripe como estaba, xa imaginamos que era coronavirus. Chamamos, fannos o test, fannos o test moi rápido, a miña muller enfermeira, están moi cortos de personal, entón fancho enseguida para que ela poda reincorporarse e o test sale negativo. O test sale negativo. Eu tiña enfermedade, eu tiña fiebre, 39 grados e o test sale negativo. O primeiro mensaxe que vos quero mandar, se facedes a proba e vos sale negativo e vos digo dos 5 días, facédeo. Facédeo porque podede ser un falso negativo, hainos. E o porcentaxe non é moi alto, pero hai falsos negativos. É importante porque, inda que eres negativo, xa empezas a contaxiar. Os poucos días, ti pensando que se eres un asintomático, pola trazabilidade que fixemos da enfermedade, a min probablemente mo pasou unha persona asintomática que non se enterou, o contraste ese, me contase unha persona que non se enterou da enfermedade, eu acabo no hospital na UCI. Se vos dá negativo, pasade os 5 días na casa que vos piden, atentos aos síntomas, e aisladevos da familia e de toda a xente como vos pide. Quedo na casa, a fiebre continúa, vou ao médico, descartan o COVID, virus, chegan a facer unha radiografía, un martes, fago unha radiografía, os meus pulmóns están ben. O viernes, despois de continuar coa fiebre, ingreso no hospital, fanme a radiografía, en 3 días tiña desarrollada unha neumonía bilateral en ambos pulmóns. Ao cabo dunha hora estaba ingresado na UCI, prácticamente non pasei por planta. 2 días pelesando, desperto, o tema non progresa e finalmente teñeme que sedar. 3 semanas sedado, xa só ingresar na UCI unha experiencia dura, non é un paseo, que a xente non pensa, se pasa algo, pois vou a UCI e xa me curan. Non é unha experiencia fácil estar na UCI. Estar sedado, para os que nos poñen a sedación, o corpo sufre moito, pero non te enteras. Para os que quedan aquí, durísimo. Pensade na familia, os que deixades atrás, porque sufre moito mentre estás arriba. Me curan, teño que agradecerlle moitísimo a todo o equipo da UCI, e saio curado. Desperto, foi un tema moi duro, tuveron que traballar moito, e conseguín pasalo. Despertei sen saber o tempo que pasara, nin o duro que fora, nin todo. Dime conta cando desperto e o único que movo son os dedos das mans e os dedos dos pés. O corpo nese tempo consume toda a musculación e tes que arrancar de cero. 3 semanas sedado, 2 semanas máis ingresado na UCI, unha semana que despertas non despertas, e a partir de aí empezar estar tumbado sen moverte, traballando, coa axuda do equipo, sempre positivo, indo arriba. É moi duro. Podenos pasar a calquera, en calquer momento, ou pode escoller un sitio máis inesperado. Eu estaba coa mascarilla, en algún momento a quitei para tomar un café, para calquer cosa, e nese momento, nun espacio pechado, colles o coronavirus. Ter moito cuidado. Sabemos cando collín eu, ainda non se sabía, que está no aire, que ventilar, chegan as festas, a todos nos apetece, imaginade, a min, despois desta experiencia, ter que estar falando cos meus irmáns polo móvil. Morro por xuntarnos todos, non se pode, non podemos, non nos queda nada, é un pasiño máis e xa estamos. Sacrifiquémonos todos nestas datas, que vai ser moi duro, porque
miramos o telediario, miramos as cifras e ti miras, Hospital Montecelo, 9 na UCI, un número, 9, 8, mira, parece que baixa, parece que sube. Eu, cando volvín a mirar esa estadística, costoume. Eu era un número deses, eu estaba ali. Estaba ali, estuve na UCI, puden estar noutra categoría, gracias a Dios volvín para atrás. Cuidadevos, sacrifiquémonos. Quedade na casa, que estades en parella, celebrádeo. Unha cita en castelán que di, posto que existimos, alegrémonos. É motivo suficiente. Este Nadal, un sacrificio máis, está aí a vacina, xa acabamos. Un saúdo para todos e bo Nadal.